Empezamos logo ca convocatoria extraordinaria deste pleno do 15 de novembro, sendo as 10:01 da mañá. Vamos a empezar cos puntos do orden do día. Como non están dictaminados, temos que ir votando primeiramente a inclusión na orden do día dos mesmos. Facemos a explicación primeiro e logo facemos a inclusión ou votamos a inclusión? Pois vamos a votar entonces a inclusión do primeiro punto no orden do día, que é o expediente 1659 do ano 24, modificación de créditos 64-2024. Votos a favor da inclusión na orden do día? ¿Qué? Sí, ya seguimos. Vamos a dar paso ao primeiro punto do orden do día, a modificación de créditos 64/2024. Ten a palabra o Partido Popular. Ai, non, perdón. Sí, desculpa. Vou a ler a proposta do expediente 1659/2024. Propoño aprobar o expediente de modificación de crédito número 64/2024, subexpediente 4/2024 de crédito extraordinario suplemento de crédito, segundo o seguinte detalle. Vou a ler a denominación e o importe. Punto limpo, 12.486,28. Electricidade, 73.914,63. ADR, 3.544. Mancomunidade, 28.485,83. Mobiliario urbano, 11.875. Outras inversións, 15.200. Electricidade, 30.000. Electricidade augas, 163.000. Electricidade, 29.687,11. Fan un total de 368.192,85. Excesos de PIE, 368.192,85, total 368.192,85. Este acordo será obxecto de exposición pública durante o plazo de 15 días hábiles, contado a partir da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia, para que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as alegacións que consideren oportunas. No suposto de que non se presenten reclamacións, considerarase definitivamente aprobada a modificación. A intervención, logo da entrada en vigor do expediente de modificación, procederá a emitir os correspondentes RC de retención para cada un dos créditos que se conceden. Moi ben, pois agora sí, ten a palabra o vocero do Partido Popular. Sí, nos en relación con este punto, o que ven a reflectir esta modificación de crédito que temos que facer agora mesmo, pois é un pouco a situación económica do Concello, non? Realmente, pois, eses gastos que veñen de exercicios anteriores, gastos que veñen incluso do ano 2022, que todavía non foron abonados, que son de gastos correntes en relación co punto limpio, con electricidade de augas, e gastos tamén relativos a facturas que están sin pagar deste ano. Ao final, o que vemos é a dificultade que ten o Concello para afrontar os gastos correntes e, sobre todo, o que ven a reflectir tamén é a mala xestión que se fixo nos anteriores anos, que fixo que determinadas facturas continúan pendientes e que realmente demostran que a situación económica que se nos viña reflectindo e que se transfire da conta xeral e dos resultados que se nos vendían como situacións positivas, finalmente non o eran. Incluínse, ademais, algunhas instalacións que xa se solicitaron por parte do Grupo Popular que se acometeran, como é a relativa a Marquesina da Plaza Benito Rivas, na que solicitamos, creo que foi no anterior pleno, que se tivera en conta a situación na que estaba esa parada de autobús escolar. E, como decimos, ao final o que vemos é que temos que vir a facer ou a abonar gastos que por unha mala xestión do goberno socialista non se abonaron cando se tiñan que abonar, a pesar de que o que se nos decía que a situación económica do Concello era unha situación bollante e que non había ningún problema. Como decimos, esta é a mellor o mellor reflexo de como está a situación. O que se propón nesta vez
non como nas anteriores, é abonar este importe con cargo a eses excesos de financiación por parte do Estado que temos este ano, co cual entendemos que o mecanismo que se ten que utilizar para poder abonalos, e non como se pretendía a través de préstamos para gastos correntes. E o que nos reflicte tamén é a necesidade urxente que había de facer un presuposto para saber realmente cales son as necesidades reales das distintas partidas e cales son as necesidades que están totalmente desfasadas no noso Concello. Por lo tanto, dado que o importe que se vai a pagar ou que se ten previsto de pagalo con esa financiación que ven do Estado, con eses cartos que veñen do Estado precisamente para estes gastos, non temos ningún problema en aprobar esa modificación de créditos para que a xente que prestou eses servicios e que do Concello se contratou sin ter o crédito suficiente e sin ter as partidas e dedicando determinadas partidas a outras cuestións, entendemos que sí, ahora mismo hai cartos no Concello para poder facelo e, polo tanto, vamos a apoiar este modificado de crédito. Por parte do BNG? Neste caso, nós queremos nos quedar máis que nada ca parte positiva. A parte positiva é que se chegou a un acordo para poder facer esta modificación de créditos. Este suplemento de crédito da PIE, ao final, vai para cousas que son prioritarias, como son o pago de facturas, e facturas do 2023, pero tamén vai para facturas do 2024 para que isto non siga sendo un bucle no que unhas facturas pasen dun ano a outro. E así mesmo tamén temos que ver a parte positiva de que se pode chegar a un acordo para acordar a onde se destinan estes cartos e que unha parte deles vai destinado a, tamén a melloras para os veciños, como son as marquesinas, a que o voceiro do Partido Popular debería alegrarse de que é algo que tamén demandou o Partido Popular, é algo que se vai facer. Entonces, nesto temos que estar todos de acordo. E tamén para a Praza Mestre Mateo, que tamén temos nós denunciado a falta de seguridade vial, entonces creo que nos temos que quedar con que estamos todos de acordo e que ao fin isto vai ir para prioridades de todos os veciños. Me comentan no público que non se escoita ben, non se escoita, non se entende ou non se escoita? Tiñas o micrófono aberto, sí? Vale, bueno, intentaremos corrixilo, a ver se tedes todos maior forma de escoitarnos. Ben, eu quero agradecer en primeiro lugar a posición dos dos grupos da oposición que manteñen un voto favorable a esta proposta. Como non, sinalar o acordo acadado co BNG tamén. Creo que isto é un bo camiño para que podamos conseguir máis cousas para os veciños e as veciñas que nos teñen que é o que nos ten que importar. En todo caso, vou insistir que isto non é unha demostración da situación económica do Concello, isto é simplemente un suplemento de crédito que se fai porque o Estado español nos ven ingresar casi 400.000 euros máis do que correspondía no ano 22, o que demostra con claridade que o que estaba previsto de ingresos en aquel ano era insuficiente, que nos levou estes anos de elevar impagos acumulados do ano 22 e do ano 23 e que agora imos a resolver. E recollo as palabras de Erea, creo que isto é un paso fundamental para, por fin, romper con esa dinámica dende o ano 22 que nos viña acontecendo polas subidas dos salarios, a subida da luz, con respecto a ese orzamento. Por lo tanto, creo que é moi positivo para os silledenses este acordo que hoxe imos a celebrar. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Sí, nada, simplemente reiterar que os gastos que se van a cubrir son os que están aí, é dicir, ao final, como decimos, son gastos que veñen do 2022, 2023, en gastos correntes que o Concello era incapaz de afrontar. Ao final, como decimos, isto que reflicte que as contas están totalmente desfasadas, que dentro do grupo de goberno que tiñan que haber feito era facer eses presupostos para poder realmente afrontar eses pagos e que realmente este é un traballo que non se quiso facer dentro do grupo de goberno. Ao final, como decimos, ahora mismo, sin ter que recurrir
a outra financiación, temos eses excesos dos PIEs que posibilitan ese pago, e o que hai que analizar é por que realmente se chegou a esa situación de non poder pagar determinadas facturas ou incluso que determinadas facturas se retrasaran, porque o que non é normal é que empresas que normalmente facturan servicios con puntualidade emitan de repente facturas de 3 cuatrimestres a finales do ano 23 e non cando tiña que facer. Alguna explicación habrá para esta situación e realmente non sei o que non vemos aceitado. Por lo tanto, evidentemente que se non se pudo afrontar antes este pago, como decimos, dentro do ano 22, do ano 23, cando se fixeron moitos gastos noutras cuestións, e deberían de haberse atendido antes estes gastos, que non son os primeiros, o sea, porque sabemos como levamos pagado máis de 300, 400.000 euros en gastos de anos anteriores que non se abonaron ao seu debido tempo precisamente por esa mala xestión que fixo o goberno socialista e, como decimos, ter que facer esta modificación de crédito reflicte exactamente a mala xestión que se fixo durante eses anos. Por parte do BNG? Ben, remato o debate. Facendo de novo a mesma explicación que todo este tempo, cando falamos dos presupostos municipales se fala precisamente deso, dun presuposto. Os gobernos fan unha suposición do que van a gastar en cada ano. Se pode ser acertada ou errada. E en este caso temos un orzamento do nodo 22 que demostra que o que nos contábamos con ter de ingresos era inferior ao que realmente nos acaba de ingresar o Estado en este momento. Por lo tanto, as facturas todas que quedaron impagadas e demais podíanse terse resolto se tuviéramos ese ingresos xa no ano 22. No ano 23 contamos con outra cantidad similar a esta seguramente nos ingresos do PIO extraordinario, o que nos vai a permitir resolver esta situación que ven comprometida por as alzas nos salarios dos funcionarios, polas alzas do consumo eléctrico, polas alzas dos servicios municipais como a basura, e que espero que nuns meses teñamos todo isto totalmente resolto. Eu quero agradecerlle Ignacio e Maril personalmente, porque recordo que no último pleno dixo vostede que non iba a aprobar ninguna modificación de crédito máis hasta que estiveran os orzamentos aprobados. Por lo tanto, agradezo tamén de certa forma que este cambio de opinión. Vamos a votar. Votos a favor da proposta. Votamos por unanimidade de todos os grupos políticos. Seguinte punto de orden do día é o expediente 1674/2024, modificación de crédito 65/2024. Vamos a votar a inclusión no orden do día como no punto anterior ou non está ditaminado. Votos a favor? Por unanimidade incluímoslo no orden do día. Toma a palabra a secretaria. No, una simple aclaración. Lo que votamos en el orden del día está. Lo que votamos es si procede el debate porque no está dictaminado. Propoño, primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 65/2024, subexpediente 5/2024 de crédito extraordinario suplemento de crédito, segundo o seguinte detalle. Cual é a denominación e importe? Actuación en pistas municipais, 1.750.000. Total, 1.750.000. Por lo tanto, temos unha denominación de préstamo a largo prazo de 1.750.000 euros. Segundo, adoptar o compromiso de proceder á amortización anticipada de débeda por importe de 1.750.000 euros con cargo a remanente de tesorería para gastos xerais das seguintes liquidacións, unha vez se acredite que o mesmo pode usarse libremente e non debe destinarse a financiar. Saldo da conta 413, aportacións municipais a incorporacións de remanentes. Terceiro, este acordo será obxecto de exposición pública durante o prazo de 15 días hábiles, contado a partir da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia para que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as alegacións que consideren oportunas. Cuarto, no suposto de que non se presenten reclamacións, considerarase definitivamente aprobada a modificación. E quinto, a intervención logo da entrada en vigor do expediente de modificación procederá a emitir os correspondentes RC de retención para cada un dos criterios que se conceden. Ben, pois ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, en este punto, a verdad que, y no siguiente, sobre todo, gustaríamos que hubiese estado o interventor. Estamos ante posiblemente un dos plenos
con máis contido económico e que máis afecta a situación económica do Concello, e, polo tanto, entendemos que esa presencia do interventor pois será obligado neste pleno, non? En relación con que dixo a alcaldesa, que a posición deste grupo de non aprobar ninguna modificación de créditos sin presupostos, nos esa apreciación fixémola en relación con modificación de créditos que afectaban a gasto corrente e que non tiñan realmente pois nas arcas do Concello, ou que se estaban tomando partidas de outras cuestións que eran importantes para obras, para pagar gastos de anos anteriores. Neste caso, como pudemos ver, estamos falando de que se vai a pagar con cargos PIEs, é dicir, con cargo a financiación do Estado que ven precisamente para afrontar ese tipo de gastos. Por lo tanto, ese é o motivo do que se haya aprobado o anterior modificado de crédito. Ter que recurrir ao préstamo, pois a este préstamo que se nos plantea aquí, demostra realmente a situación económica do Concello, non? Sobre todo, a urxencia que se plantea este pleno, cando vamos a ter pois un pleno dentro de 2 semanas, pouco máis, evidencia tamén pois as necesidades que hai e sobre todo evidencia a mala xestión que se fixo nos últimos anos por parte do goberno socialista, sobre todo en relación con determinadas infraestructuras no rural. Ao final, nós non vamos a caer no que di a alcaldesa desto de convocar plenos extraordinarios cando vamos a ter outro pleno a volta da esquina. Realmente, como decimos, a urxencia que se nos plantea hoxe aquí é fruto da mala xestión dos últimos anos que se ven facendo por parte do goberno socialista. E, sobre todo, a cuantía deste préstamo, que estamos falando de 1.750.000 euros, o que ven a evidenciar, sobre todo, e o que ven é a desautorizar a xestión do anterior alcalde, Manuel Cuíña, en canto a política no rural e en canto a política dos servicios que son precisos e necesarios para todos os veciños do noso rural. Por lo tanto, como decimos, este recoñecemento de que hai que facer esta actuación tan importante nas nosas parroquias é unha desautorización en toda a regla a toda esa xestión de Manuel Cuíña que fai o propio Grupo Socialista, que por fin se dá conta das necesidades que hai no rural. En relación ca modificación que se nos plantea e, sobre todo, para o que se plantea, o que votamos en falta é a definición do que se vai a facer, non? Pónsenos unha cantidad tanto alzado, pónsenos 1.750.000 euros, pero vendo o expediente e vendo como se definen esas obras que se recollen no expediente, na que nalgúna parroquia como a de Ponte, pois nin siquiera se especifican os viales nos que se ten pensado actuar, sino que se poñen varios viales así, pois a un tanto alzado, o cual quere decir que non sabe moi ben nin onde van a actuar. Pois, como decimos, esa falta de definición é algo pois que nos fai dudar moito de para que se vai a utilizar este préstamo, non? Ao final non hai unha memoria valorada, non se nos di exactamente en que van a consistir esas actuacións, non se nos di pois cantos kilómetros ou que se vai a facer en cada unha das pistas, se vai a asfaltar, se vai o tipo de cuneta que se vai a facer, se vai a limpiar, se non se vai a facer, e realmente o que vemos é que pois non hai unha definición que é totalmente necesaria para poder fixar esa cuantía que, como decimos, é unha cuantía moi importante para poder facer un análise do que se vai a facer. Por tanto, primeiro que nos gustaría que se nos diga se realmente hai unha memoria valorada desas actuacións que se van a facer e que se vai a facer e, sobre todo, como se vai a facer. Non sabemos tampouco se este 1.750.000 euros vai directo a financiar esas obras ou se, pola contra, o que vai a facer o grupo de goberno foi aquilo que lle prometeu aos veciños durante a campaña electoral, que era crear un grupo de asfaltado no Concello, comprar esa maquinaria e crear ese grupo para que sea o propio Concello que leve a cabo estes traballos. Non sabemos se isto, porque a cuantía, 1.750.000 euros, entendemos que sería suficiente para poder crear ese grupo de traballo, para comprar esa maquinaria, que aparte entendemos que é a fórmula de xestión que
que sempre defende o grupo do Bloque Nacionalista Galego, non? Porque realmente asumir eses servicios públicos por parte do Concello e leválos a cabo con medios propios, porque sempre din que se abarata esa maneira de facer ese tipo de actuacións, e como recordamos, pois é un compromiso ou unha promesa electoral por parte do Grupo Socialista. Por lo tanto, nos entendemos que deben de explicársenos estas cuestións en relación con este importe e, sobre todo, cas actuacións que se van a facer e explicársenos se existe esa memoria valorada ou como se chegou a cantidad. Porque realmente o que vemos cas últimas obras que se levaron a cabo no Concello, como foi a intervención en Rabo de Gato, pois estamos en unha intervención que se fixeron cerca de 2,5 km con pouco menos de 100.000 euros, é dicir, estamos falando de en torno a 40.000 euros por kilómetro. Ou, noutros casos, vemos pois, que as cantidades son superiores. Entendemos que é necesario saber que se vai a facer, porque realmente, senón, parecenos que está desfasado, e o que non nos gustaría que despois esas cantidades que se están pedindo pois, se dedicasen a outras cousas das que se está pedindo para aquí. E, como decíamos, se é unha desautorización a todo a xestión no rural de Manuel Cuíña, o que tamén pon en evidencia esa situación e esta necesidade desta cantidad de cartos é que realmente o Departamento de Obras foi totalmente inoperante durante estes anos. É dicir, temos que vir a inyectar 1.750.000 euros con unha urxencia tremenda para facer obras no rural. Por lo tanto, entendo que, sendo responsables, isto debería suponer pois, o cese inmediato do concelleiro de obras, porque o que demostra é a nefasta xestión que levamos denunciando durante moitos anos nas actuacións que se fan e que realmente levan consumidos moitos recursos do noso concello para nada. E o problema é que agora temos que endeudar o concello para poder intentar paliar esa situación, que nos trae unhas pistas, pero que realmente hai moitísimas máis no noso concello que se encontran nas mesmas ou en peores situacións todavía para facelas. Por lo tanto, entendemos que se deben de tomar decisións e que se deben asumir responsabilidades unha vez que se está reconocendo ese mal traballo feito nos últimos anos na Concellería de Obras. Por lo tanto, esperemos que se nos expliquen estas cuestións e que se nos expliquen ou que se nos aclaren estas cuestións que estamos planteando nesta primeira intervención do Grupo do Partido Popular. Ben, ten a palabra o Grupo Nacionalista. Ben, primeiro lugar, queremos matizar que nós sempre defendemos estar abertos ao diálogo, poder chegar a acordos, e creemos que neste momento este acordo pois é unha mostra moi clara deso, porque con este acordo non solamente estamos pedindo un crédito de 1,750 millóns de euros, senón que o que estamos facendo é acordando que se lle melloren o acceso a moitas vivendas que hai neste concello. Nós, moitos plenos aquí, dende o ano pasado, pois sempre estuvemos facéndonos eco das demandas de moitos veciños, de que os viais estaban en pésimas condicións. Defendímolo aquí, e no último pleno, o pleno ordinario que tuvemos en setembro, pois presentamos unha moción para mellorar as estradas de competencia municipal e que pouco a pouco se foran arranxando. Teño que lembrar que esa moción foi aquí aprobada por maioría. En ese mesmo pleno recordamos que nós aquí estuvemos abertos a que se acordara un crédito, pero un crédito no que se expuxese pois, cal sería o presuposto para arranxar todos estes viais. E ese crédito está ahora mismo aquí. Sentámonos, miramos que pistas tiñan prioridade e acordamos pois, facer unha lista. O portavoz do Partido Popular falaba de Ponte, de que pon varios, pois sí, son bastantes núcleos os que hai, sabemos exactamente, e non sei se polo nombre poñía varios, pero aparecen os kilómetros especificados que hai. Non sei se lle pasaron esa información, pero sí que aparecen. Son 20 kilómetros de pistas en total que se van facer en 18 parroquias, e incluso podemos dicir máis. Este acordo non solamente é para facer isto, que teñen prioridade e que teñen urxencia, por iso estamos aprobando agora nun pleno extraordinario.
para que canto antes poidamos empezar con eses arranxos, senón que este é un acordo para que para o ano que ven volvamos a acordar máis viais que necesitan ser atendidos e sigamos así en todos estes anos, progresivamente, porque si non son solamente estes viais, hai moitos máis. Pero por eso nos sentamos e acordamos que hai prioridades dentro deste Concello. Defendímolas sempre e vámolas defender hoxe, defendémolas con este crédito. O que sí temos que dicir é que ahora mismo, pois claro, este crédito para arreglar todas estas necesidades da xente. Pois sí, eu a voceiro do Partido Popular diríalle, onde están a partida para Silleda nos orzamentos da Xunta? Porque nós estamos pedindo aquí un crédito, pero nos últimos orzamentos Silleda non ten partidas. O que podía facer o portavoz do Partido Popular é presentar unhas enmendas aos orzamentos e pedirlle que faga unha partida para todas estas necesidades que ten a veciñanza de Silleda. Porque eu o que vin que pideu é que vai recoller firmas para unha piscina climatizada en Silleda. Se houvese unha partida por parte da Xunta nos últimos orzamentos, estes últimos anos, vemos o nombre da Estrada, vemos o nombre de Lalín, vemos o nombre de Dozón. Vai nos dicir a nós que non hai por parte da Xunta un interese partidista para non darlle a este Concello algunha partida? En vez de pedir aos veciños que firmen por unha piscina climatizada, podemoslle pedir á Xunta. Recolla firmas para exixirlle á Xunta que faga unha partida nas enmendas aos orzamentos. Entón, non teríamos que recurrir tampouco a un crédito, porque vostede estaríalle pedindo aos veciños de Silleda unha partida á Xunta para arreglar viais, para arreglarlle as necesidades que teñen no seu día a día. Nós sempre defendemos que os veciños teñen que ter cubertos os seus servizos básicos, e para iso estamos aquí. Somos oposición, e somos oposición para fiscalizar o goberno, e somos oposición para chegar a acordos co goberno. E iso é o que fixemos e por iso vamos a aprobar un crédito agora mesmo. Ben, pois voulle dar explicacións ao voceiro do Partido Popular, as cuestións que foi plantexando. En primeiro lugar, o interventor non está hoxe aquí porque leva con un viaxe familiar pedido desde fai bastantes meses e coincidía en estas datas, non por nada máis. E a urxencia do pleno está moi clara, se opón a propia documentación. Se vostede tivera ben tela leído, daríase conta que calquer tipo de suplemento de crédito para que entre en vigor precisa de un tratamento exactamente igual que un orzamento municipal. Polo tanto, ten que estar sometido 15 días a exposición pública para unha aprobación provisional e logo unha definitiva. Contando con que no mes de decembro hai moitos días festivos, pois o facíamos o pleno agora ou seguramente non chegáramos a tempo. Volve de novo vostede co mantra de que isto evidencia unha mala xestión. Eu tamén, se eu era leído o informe do interventor, vería ben que para pedir un crédito o primeiro que ten que facer o interventor é facer un análisis do endebedamento que ten o Concello. E o que ven a dicir aquí, e que además o pon concretamente, que lle parece convinta adiantar ese análisis de endebedamento para que vostedes podan votar con coñecemento de causa, o que ven a dicir aquí que o importe do aforro neto desta entidade municipal, volvo a repetirlo, o importe do aforro neto desta entidade como resultado da liquidación do ano 23 vai a ser de máis de 413.000 euros en positivo. É dicir, onde está a mala xestión, onde está a dificultade económica cando ímos a ter unha liquidación, cando temos o resultado da liquidación do 23 en 413.587,49 euros. E máis, tamén analiza outro valor que é o volumen da deuda viva sobre os ingresos correntes liquidados do ano 23. Sabe vostede, supoño que o sabe, que hai tres horquillas. Por unha parte, cando este volumen de deuda é menor do 75% que os concellos poden someterse a calquer tipo de endebedamento, cando está entre o 75% e o 110% que ten que pedir permiso á Xunta de Galicia, e cando é superior a 110% que entón está en risco de intervención por parte do Estado. Nós estamos nun 55%, moi por debaixo da primeira das horquillas. Polo tanto, cando fala vostede da mala xestión, eu non sei a que se está referindo. Quizáis di vostede, isto é fruto da mala xestión. Non sei, o fruto da mala xestión do Partido Socialista realmente é o que coloca vostede na oposición. Entendo que estou dicindo. Se nos tiveramos unha mala xestión aquí, vostede estaría en este asiento. Pero vostede está aí na oposición. O fruto da nosa xestión é que vostede está na oposición. E leva na oposición moitos anos. Por iso me fai moita gracia que vostede fale de que estamos emendando agora o traballo de Manuel Cuíña. Isto
esas verbas de verdade sitúan vostede nun descoñecemento total do que é a realidade deste Concello. Vostede non coñece este Concello, non pisa o territorio, porque se o pisara, se daría conta da cantidad de pistas que temos no Concello que é inviable telas arranxadas todas no tempo que levamos aquí gobernando. Ahora mismo, para gobernar, para arreglar as pistas todas do Concello, nos farían falta unha inversión de 20 millóns de euros. E recórdolle que o ano pasado Manuel Cuíña fixo a inversión máis alta da historia da Silleda en arranxos de pistas, 1.400.000 euros. Vámoslo superar? Sí, pero porque vamos a facer este ano 1.750.000, perdón. Polo tanto, eu creo que vostede ten que pisar un poquinho máis o territorio e darse conta onde están os problemas reales da xente. Fala vostede que hai unha falta de definición. Aquí hai unha lista de pistas, fala vostede en concreto de Ponte. Efectivamente, fai unha referencia a varios, porque son varios os núcleos de Ponte que se van a renovar, pero se vostede hubiera ido por Ponte se daría perfectamente conta de cales son as pistas que vamos a meter. A falta de definición do proxecto. Mire, para definir un proxecto, o primeiro que hai que hacer é telo. Nós o que temos recollido aquí é a necesidade de reparación destas pistas. Ahora, o que temos que facer é facer un levantamento topográfico de todas as pistas, facer unha revisión exactamente de onde se vai a ir botando o asfalto en quente, que nos queremos que a maior parte delas, a inmensa maioría, sexa con asfalto en quente. Hai zonas nas que vai ser inviable, porque as máquinas de asfalto en quente non entran por camiños estreitos que están xa hormigonados en este momento, e, por lo tanto, aí poderemos definir máis. É dicir, agora o que temos unha memoria valorada e haberá definición concreta do que se vai a facer no momento en que estén os proxectos redactados. Por lo tanto, que se vai a facer? Como se vai a facer? Non se preocupe vostede, que a medida que vayamos tendo os proxectos preparados, yo iremos comunicando. Fala vostede casi dunha municipalización das melloras das carreteras, ou si entendín, di vostede, tiñan que invertir estes cartos en comprar maquinaria. Sabe vostede a diferencia que hai entre asfalto caliente e asfalto en frío, que é o que facemos nós? Non sei se o conoce. Sabe a diferencia que hai entre a maquinaria necesaria para o asfalto en frío e asfalto en quente? Creo que tampouco a conoce. Nos temos en este momento comprado maquinaria para facer reparacións das pistas municipales en asfalto en frío. Temos unha estendedeira, temos unha picheira e temos personal para facelo. E o que estamos facendo? Ahora, o que pretendemos é facer un traballo que dure. E a que me refiro? Me refiro a que vamos a renovar aquí xa algunha pista que eu xa renovei como alcaldesa na primeira etapa. Na primeira etapa nosa, igual que na etapa de Juan Salgueiro, igual que na etapa de Viéitez, o que se facía por a falta de recursos eran asfaltos en frío, triples riegos. E iso ten unha durabilidade máxima de 10-15 anos, con moita sorte. Isto que vamos a facer agora ten unha durabilidade mínima de 20 anos. Por lo tanto, estamos facendo un traballo que vai a ser para moitos anos para os nosos veciños e veciñas. Como calculamos o importe? Calculámoslo moi fácil. Fixemos unha estimación dun ancho de vía de 4,5 metros e calculamos o kilómetro a uns 85.000 euros con todo incluído. E aí calculamos os 20 kilómetros que temos de pistas aos que se refería a Area e fomos repartindo por kilómetros de cada unha das pistas, en cada unha das localizacións. E a partir de aí fixemos un cómputo total, 1.750.000 euros. Non sabemos se nos vai a sobrar. O que temos moi claro é que nos vai a chegar. Se nos sobra, temos oportunidade de voltar os cartos ao banco ou volver a sentarnos outra vez e definir que máis pistas faremos. O Concello está en disposición de pagar este crédito, cos remanentes que temos. Está en disposición de pagarlo incluso dentro deste mandato. O ano que ven temos remanentes por máis de 800.000 euros. O ano seguinte máis imos a ter tamén remanentes por todas as obras que temos xa pagadas da obra da Bandeira. É dicir, temos unha disposición económica para poder asumilo. Por que vamos a facer esperar aos veciños? Por que temos que esperar por plans provinciais ou por outro tipo de inversións que nos cheguen, bueno, da Xunta de Galicia non chegan, de outras administracións? Por que se temos unha boa situación económica non podemos decir aos veciños aquí estamos e vamos a estar aí ao lado voso facendo o que realmente nos está despedindo? E isto volvo a repetilo. Eu creo que temos que estar moi orgullosos do traballo feito pola Concellería de Obras do Concello de Silleda nos últimos anos, en concreto polo seu alcalde, polo seu concelleiro, que levan invertido máis recursos en estes últimos anos que en toda a historia do Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que non procede moito máis debate sobre isto. Creo que as explicacións todas que me pedía llas din e abrolle un segundo turno de intervencións.
Sí, bueno, vamos a ver. Varias cuestións. Bueno, primeiro que me fai gracia é que me di que eu non piso territorio, debo andar por aí levitando sin pisar as pistas e debo andar, non sei por onde ando, se non piso territorio. Bueno, pois esa é a súa percepción. O que está claro é que non pisaban o territorio eran ustedes porque realmente vemos todas as necesidades que hai que ahora teñen que traer con un carácter urgente. En relación cas aportacións da Xunta, mire, realmente non estamos falando deste tema, pero quero recordarlle que as últimas actuacións que se fixeron no Concello, estamos falando do Parque Empresarial e de Rabo de Gato, veñen de mau de aportacións da Xunta, si mal non recordo. Pero bueno, é igual, non veñen cartos da Xunta tampouco, e iso pois é outro debate. Venos a decir que no último ano o señor Cuíña fixo a maior aportación en pistas de 1.400.000 euros. Claro, o que nos di é que eran os cartos de 2 anos, porque no anterior non se fixo nada. Eso que non nos di. Porque o plan da Diputación permitía acumular e executar os 2 anos no último ano. Naquel momento, o señor Cuíña, ao contrario que fixeron outros concellos, decideu que a xente tuvera que esperar polas pistas para facelas no ano antes das eleccións. E iso, en boa medida, foi polo que se deterioraron as pistas e porque moitas das pistas están no estado no que están ahora mismo. Esa é a realidade. Esa cantidad ven de 2 anualidades sumadas, porque nunha non se fixo absolutamente nada e agravou e deteriorou máis as pistas que había no noso Concello. Faime gracia que me diga que a súa magnífica xestión e a súa xestión é a que fai que estemos na oposición. Home, se quere, recordamos unha pista que van a facer agora, o que fixeron unha hora antes do seu meeting bacheando cos equipos traballando pola tarde. Eu, se quere, recordo yo. Hai moitas maneiras de ganar as eleccións, Hai moitas maneiras de ganar as eleccións. Ahora, ustedes teñen a súa. Eu non a comparto. Eu non tiraría os cartos dos veciños no que fixeron nesa obra. É dicir, o que tiña que haber feito o ano pasado, e non o ano pasado, o anterior máis, vendo o estado desa pista, era arreglala. E arreglala ben. E non andar tirando, como se anunciou, non por nós, polo propio Bloque Nacionalista Galego, como se están facendo eses bacheados. Dinos tamén que non sabemos como se fan as cousas, que falamos de municipalizar un servicio de obras. Oiga, isto non o falamos nós. Eu estou lle preguntando se usted lle vai a cumplir esa promesa electoral que lle fixeron os veciños. Ustedes foron prometendo eso. Nós sabíamos que era inviable. Ora, durante a campaña é moi fácil facer esas promesas sabendo que non se van a cumplir para intentar gañar uns cuantos votos. Recórdole que se tamén o fixeran, pois seguramente seguirían mantendo ustedes a maioría absoluta. Ustedes perderonla, E froito do que fixeron nesa campaña, veñen todos os lodos que fai que non se pagaran facturas no ano 2022 e que non se pagaran facturas no ano 2023. A Xunta fixeron convenios ca Xunta, pois, por exemplo, para este Concello. Por certo, que perderon parte desa subvención. Poderon haber pedido ese convenio para facer outras cousas. Non o fixeron. Priorizaron facer este Concello a solucionar outras necesidades que tiñan os veciños. Esa é a realidade. Iso que fan ustedes. E pode ter por seguro que lemos toda a documentación que se nos entrega. Pode usted estar por segura que a lemos con moito detemento. E volví a insistir, non hai unha memoria explicativa onde consten os kilómetros do que se vai a facer en cada pista. Non consta que vayan a ter eses 4,5 metros de ancho. Non consta que se vayan a facer asfaltados en quente. Non se especifica que tipos de traballo se van a facer en cada un delas. Usted dime, en Ponte poñen varios. Se fora por Ponte se sabría, non? Evidentemente sei que en Ponte hai moitas pistas que están en mal estado, igual que en moitas parroquias, que non se incluyen aquí. Ahora, que les van a incluir? Pois non o saben nin ustedes porque ustedes non o reflejan
neste punto, igual que reflejan as de outras parroquias. O mellor é que non están ocultando información. Pode ser, pero bueno, eso é o seu xogo. Realmente entendemos que deberíamos de ter esa información para poder facer todo ese análisis. Realmente, di usted que se atento á información, que se atento á historia, que ao final o que vemos é un tanto alzado que pon cada un deses tramos en 4,5 metros a 85.000 euros. Pero, sin embargo, por outra banda, estamos dicindo que moitas desas pistas son estreitas e que non se pode facer en aglomerado quente e, polo tanto, que habrá outro tipo de solución. Non sabemos exactamente en cales vai haber outro tipo de solución e o que vai a facer e canto costa esa solución. Por lo tanto, o que tiñan que ter esa memoria valorada que non aparece, ou polo menos se a teñen a nós non se nos dou traslado. Pero, bueno, a verdade é que por moito que usted nos queira facer ver, no Concello había unha serie de remanentes que podrían haberse aplicado para este tipo de plans e que se dedicaron a outras cousas. Ao final, esta realidade, e hoxe están aquí pedindo que aprobemos un crédito. Mire, está claro que moitas das cousas que deixaron de facer este ano é porque dilapidaron os cartos en anos anteriores precisamente para intentar ganar as eleccións. E saleulle polos pelos. A situación económica é mala, pero as das pistas é moito peor. E iso témolo clarísimo, porque andamos moito polas pistas e vamos a moitos lados. E esta é a realidade do Concello. Nos recitamos outros préstamos, porque se dedicaban a gasto corrente. E iso era que entendíamos que non era sostible. Estar financiando gasto corrente con préstamos. Ao final, eso non era o que se debería facer. E por eso exixíamos un presuposto. Usted di que os presupostos, claro, é unha previsión, realmente, pois, dinos que eses presupostos ou que estas circunstancias nas que estamos ahora danse polas alzas de salarios que hubo durante o ano 2022, pola alza do incremento dos costes de materiales, por determinadas alzas. Oiga, se usted tiña esas alzas, se usted xestiona tan ben, se usted realmente ve que o que ten consignado nese presuposto non chega, o que ten que facer é facer un novo presuposto e actualizar esas partidas. E se non o fai, non está xestionando ben, que é o que lle estamos dicindo. E toda a xestión que se fixo nas pistas está claro que non se fixo ben, porque hoxe temos que vir a aprobar 1.750.000 euros para paliar de maneira urxente a situación na que se encontran as pistas de moitas das parroquias do noso rural. Polo abandono que se fixo durante estes anos, por traballos que se fixeron que non levaron máis a nada que a consumir recursos e os 2-3 meses estaban exactamente igual do que estaban cando se traballou nelas. E que cada ano se iban deteriorando máis e máis e máis. Están dicindo que ustedes facían traballos que van a durar 20 anos ou que teñen esa previsión. Oiga, temos pistas feitas de fai 4 anos nas que xa houbo que volver a intervir. Temos pistas feitas de fai 4 anos que están totalmente destrozadas e que foron asfaltadas. Como nos pode explicar eso? Como pode ser que o Concello gaste eses cartos e que realmente estén nesa situación? E que non duran 10, 15 anos, como di usted. Están durando 4 anos. E se quere poner exemplos, podemos falar dunha pista en Laro, podemos falar na Bandeira, de como está a pista que vai por detrás da gasolinera. É dicir, podemos falar de moitas pistas. E esas pistas, como decimos, na de Laro xa houve que intervir. E a outra, de momento non se interveu, pero poden pasar por ali cando queiran para ver o estado no que está, que nos pasamos e pisamos. Por lo tanto, como decimos, nos o que recitamos son eses préstamos en gasto corrente. E se houbéramos feito eses préstamos cando usted non o pedía, o mellor hoxe tiñamos máis dificultades para poder levar a cabo este préstamo. Esa é a realidade. Ao final, este préstamo é un préstamo diferente, é un préstamo para facer obras moi necesarias, nas parroquias e que levamos pedindo durante moitísimo tempo.
obras que son totalmente precisas, porque cando falamos de fixar poboación no rural, cando falamos de que os veciños do rural teñen que ter as mesmas condicións que os veciños dos povos, estamos falando de que como mínimo teñen que ter un acceso digno, o que hasta ahora non se lle estaba dando. E por eso estas obras son urxentes, pero son urxentes e levamos dicindo durante moitísimo tempo. E é necesario fixar poboación no rural. E, polo tanto, investimentos como este son totalmente prioritarios para as nosas parroquias e para que non sigamos perdendo xente das nosas parroquias. Nos anunciamos que imos apoiar este préstamo. Porque este préstamo non é necesario, este préstamo é imprescindible para facer estas obras. E estamos dispostos a asumir ese préstamo. É dicir, cando ustedes están plantando un préstamo a 20 anos, sabemos que isto vai a hipotecar outras moitas inversións que son necesarias no noso concello. Sabemos que posiblemente teñamos que asumir, ou os que veñan detrás, terán que asumir o custe deste préstamo e terán que desviarse recursos que se dedicaban a outras cousas para poder pagar este préstamo. Pero entendemos que é un coste que non só é asumible por calquera corporación que veña detrás nosa, sino que é totalmente necesario e xusto para os veciños do rural. E, polo tanto, como decimos, eso é o que vamos a apoiar e o que estamos dispostos a asumir. Pero tamén lle decimos que isto non é un cheque en blanco. Isto non é un cheque en blanco. Como lle decía, estamos falando de obras que os 4 anos están totalmente destrozadas, de asfaltados que os 4 anos hai que volver a pasar por eles porque están totalmente desfeitos. Estamos dicindo que isto é un cheque en blanco e que vamos a fiscalizar, porque despois da aprobación deste préstamo queda traballo por diante. E habrá que redactar unhos pliegos no que se fixen as condicións técnicas para efectuar eses traballos. Habrá que facer unha contratación na que se fixen as condicións das empresas e os plazos de garantía que se lle poñan a esas empresas sobre os traballos que fagan para que non nos volva a pasar o mismo que está pasando e que pasou durante o anterior mandato do señor Cuíña, e, sobre todo, na execución e no control desas obras, para que non pasen cousas como as que pasaron na obra da Bandeira. Entonces, neso vamos a ser totalmente rigurosos e vamos a fiscalizar e vamos a ser exixentes e esperemos que o Bloque Nacionalista Galego tamén nos sexa nesas condicións, porque estamos xogando con moitos cartos e estamos xogando con moitos cartos dos nosos veciños que non só nos comprometen os que estamos aquí sentados, sino que van a comprometer a xente que veña nos anos vindeiros. E, polo tanto, o que non podemos é esperar unha situación como se deu noutras cuestións nas que despois de desfeitas que fan determinadas empresas ou das que fan determinados técnicos, digamos que as temos que pagar porque, oye, se non teñen un persuicio. Esperemos que o Bloque Nacionalista Galego sexa totalmente exixente e que non convalide os cambalaches que fixeron outros gobernos e que non nos convaliden de aquí a futuro. É dicir, se nos vamos a meter neste préstamo, se vamos a comprometer a situación do Concello, temos que facelo dunha maneira axeitada. Non se poden facer pistas como se estaban facendo nas que cada vez se estreitaban máis, nas que é moi difícil que pasen dous coches un por cada lado. Non poña caras raras que pode ir a paredes. O sea, hai moitísimas situacións. Como quedan as cunetas, cunha altura totalmente desmesurada e moi perigosa para os veciños. Ao final, o que temos que facer e executar unhas obras e unhas pistas de xeito axeitado. E espero que neso o Bloque non trague despois con uns pliegos técnicos que non respondan a esas necesidades, que non respondan ás necesidades de ampliar esas pistas e de facelas unha durabilidade que sea axeitada e que sea a necesaria para os nosos veciños, como decimos, e que non teñamos que estar gastando cartos continuamente. Por lo tanto, como decimos, nós, por responsabilidade cos veciños do rural, porque sabemos que é absolutamente necesario, porque temos moitos intereses no rural e andamos moito polo rural e realmente sabemos como están esas cousas
e sobre todo porque é algo totalmente prioritario para os veciños do rural, nos vamos a apoiar este préstamo como unha maneira inicial de que se vayan solucionando esas cuestións. Ao final, os veciños non teñen a culpa da mala xestión que se haya feito durante os últimos anos e, ao final, necesitan unha resposta ás súas necesidades. E nós, evidentemente, como viñemos solicitando durante moito tempo, non nos vamos a poñer descostas aos veciños de Silleda. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Resumimos, estamos pedindo un crédito para cubrir as necesidades da xente. Doulle a razón ao portavoz do Partido Popular cando di que isto é prioritario, que é necesario. Alégrome que vayan a apoiar este crédito. Dende o Bloque Nacionalista Galego estaremos aí, estaremos controlando que se cumpla o acordo. Temos un acordo no que se especifica que teñen que ser asfaltados en quente. Serán os técnicos os que, a hora de realizar o proxecto, pois nos digan o que hai que facer. Claro, eu non son aquí especialista en asfaltados, pero quero que as cousas se fagan ben, porque quero que sean duradeiras. Pedímolo no anterior pleno, que aquí non queremos bacheos, aquí queremos un asfaltado, queremos que dure, e vamos a estar aí para controlar. E vamos a estar nós, e tamén vai estar o Partido Popular, porque recórdolle que os proxectos van vir a pleno, as contratacións van vir a pleno, e todo o que hai que fiscalizar vai ser fiscalizado. Tamén non temos que ocultar ningún tipo de información. Si que en Ponte pon varios, eu podo especificar que vai ser o lugar da igrexa, vai ser Cas de Rei, vai ser o Sino, vai ser a Regueira, vai ser Aldea da Riba, vai ser... bueno, xa me estou liando, xa non sei se os dixen todos, se me queda algún, pero podo dicir que vai ser bastante. E precisamente vamos a estar aí, volvo a reafirmar, e creo que todo isto se resume en que todos estamos de acordo, todos vemos as prioridades, esperemos que isto se realice o máis rápido posible para que sean os veciños os que poidan desfrutar destas melloras. Ben, eu quero empezar este peche de debate aludindo unha acusación que me pareceu gravísima. Vostede fala que lle ocultamos información. Eu personalmente, non ninguén máis, eu personalmente chamino por teléfono, expliqueille que chegáramos a un acordo co BNG, expliqueille que tiñamos unhas propostas para traer ao pleno e me puxen a súa inteira disposición para aclararlle calquera cuestión antes do pleno. E vostede se limitou a decirme vale todo o tempo. Non me preguntou nada, ni me chamou despois para decirme teño dudas sobre isto, ou quero saber que pistas van a entrar porque aquí é unha parte que non está definida. Non me chamou en ningún momento. E eu me puxen a súa inteira disposición para darlle toda a información de todas as obras que se iban a facer e de todos os puntos que vían ao pleno. Polo tanto, eu pidolle que retire a acusación de que ocultamos información, porque é injusta e innecesaria. Ese é como primeiro punto. Como segundo punto, non se pode vir aquí e facer unha afirmación tan gruesa como decir que o señor Manuel Cuíña atrasou as obras para executalas no ano electoral. Manuel Cuíña invirteu no ano 19 500.000 euros no Plan Concellos en pistas. No ano 20, 173.000 euros en pistas. No ano 21, 544.000 euros en pistas. E nos anos 22 e 23, 1.400.000 euros. Pero máis, dígolle máis. Anualidade 23-24 non se aprobou no 24, se aprobou no 23. Polo tanto, a Diputación acumulou as partidas do 23 ou 24 para o ano 23. E as contratacións se fixeron no ano 23, non se fixeron no ano 24. Polo tanto, está vostede mentindo. E o fai ademais con unha desfachatez horrible porque o fai para confundir a ciudadanía. Entre o ano 2019 e o ano 2024 en este Concello se invertiron 2.600.000 euros en pistas. En este ano levamos 800.000 gastados e vamos a invertir agora 1.700.000 euros. E vou repetir, sume vostede se quere esas cantidades, porque o que precisaríamos en este momento para que todo estivera que iba a decir perita, pero creo que non é a palabra adecuada, non me sale que estivera perfecto, serían 20 millóns de euros. Nos queda moito traballo, sabémolo todos.
Sabe o Grupo Nacionalista, sabe o PSOE e tamén o saben vostedes. E a mí me gusta moito que realmente salgamos de aquí con un acordo, porque creo que isto é un paso importantísimo para darnos conta de que temos que apartar moitas veces as liortas políticas para arremangarnos e traballar na mellor maneira para os nosos veciños. Pero sí que é certo que tampouco lle vou admitir a vostede leccións de nada de que vamos a pedir, si pedíamos un crédito para gasto corriente, si non o pedíamos, si era un crédito bo, si non é un crédito bo, cando vostedes forman parte do Partido Popular, que foi o mismo que pideu no ano 2005 un crédito para gasto corriente de 2 millóns de euros sin definir para que se iba a emplear e que seguimos pagando a día de hoxe. Por tanto, leccións aquí as xustas. Leccións aquí as xustas. Despois, voulle tamén explicar que cando fala vostede de que estos son as pistas urxentes, non, mire, estas son as pistas que nós considerábamos que tiñamos que facer de maneira inmediata, porque urxentes hai moitísimas máis. Temos pistas en Mourelos, temos pistas en Seador, temos pistas en Grava, temos pistas en Cumbraos, temos pistas en un montón de sitios que siguen estando na lista que non están aquí, que nós conocémolas. E que esperamos que cando terminemos con ese traballo e que ano que ven teñamos máis posibilidades de facer máis pistas, veñan de onde veñan da Xunta, veñan do Estado, veñan da Diputación, nos sentemos outra vez e definamos cales son. E eu volvo a tender tamén agora a man a vostede. Se agora vostede considera que o seu traballo é de facilitarnos que seamos capaces de facer isto, o ano que ven nos sentaremos para mirar cales máis seguiremos facendo. Cando fala vostede de que a cantidade non está clara e que agora xa nunca lle explicamos o dos 4,5 metros, 85.000 euros e que nunca lle quixen contar, cando vostede a min non me preguntou nada, porque se limito a decirme vale, todo o tempo, repito, eu volvo lle decir, cando falamos de cambiar unha cousa pola outra, dicir un hormigonado en quente por outro material que porque non poden pasar as máquinas, moitas veces son hormigonados, que é moito máis caro que asfalto en quente, para que o teña claro, por se acaso ten algunha dúbida. E despois, eu creo que aquí estamos utilizando a palabra crédito, porque temos que sacar un crédito, efectivamente, pero realmente o que vamos a facer ahora mismo aquí é adiantar os cartos que temos xan remanentes. É un adianto dos cartos, unha posibilidade para adiantarlle aos veciños os tempos e non ter que esperar o ano que ven para facer estas contratacións e estas obras. Con respecto ao que di vostede de que facemos as pistas mal e demais, eu vou explicar. As pistas nos estreitan, vostede fala en concreto de Paredes, as pistas nos estreitan, ali fomos cos veciños, o asfalto se bota encima do asfalto existente, e se botou exactamente o mismo. As alturas das cunetas son porque se teñen que abrir as cunetas para facer os asfaltados e co tempo se van tapando. Está vostede facendo referencias a cuestións que son de trámite normal en calquera tipo de obra. Hai pistas que están deteriorando con máis rapidez que outras por culpa do tránsito dos vehículos pesados. No caso concreto de Ferrozos, que falaba vostede, que é o que se refire a esa pista, foi un problema dunha maquinaria pesada que traballou en esa zona. É un problema que temos en todas as nosas pistas e temos que traballar ben, porque, vou explicar tamén, para que o teña coñecemento. Nos o que estamos facendo é traballando con asfaltos en quente sobre o paquete de firme existente. En algunhas zonas, como por exemplo en Rellas, se fixo xa unha intervención fai uns anos e agora temos que volver a facela outra vez porque o paquete de firmes existente era moi débil, vamos ter que volver a facela de novo porque temos que levantar o paquete de firmes completo e vamos a traballar en ese sentido. Tivemos a fortuna de que fomos un dos concellos, o concello pioneiro en ter concentracións parcelarias. Eso nos permiteu un desarrollo económico e social importantísimo en aquel momento, mas tamén nos encheu a todo o concello de pistas, que nos veñen moi ben, pero que a maior parte delas non están preparadas para soportar o tránsito das maquinarias pesadas que temos en este momento. Por lo tanto, estamos detectando eses errores e se van a ir resolvendo ao largo de todos estes anos. E non si cumplimos as promesas que facemos, non si compramos a maquinaria que lle prometimos aos veciños, non si temos un camión, non si temos unha estendedea, non si temos unha picheira e temos todo o material para traballar con asfalto en frío, como xa yo comentei. E a mí o que máis me extraña da súa
da súa intervención, que di vostede que hai moitas maneiras de ganar as eleccións. Eu non sei se sabe vostede cantas hai, o que si teño moi claro que vostede si sabe cantas maneiras hai de perdelas. Moi agradecida polo voto a favor da proposta. Evidentemente, di vostede afirma que isto non é un cheque en blanco, que esperan de nós que traballemos con rigor e que van a estar vostedes aí para fiscalizar o noso traballo e que a única función que ten un concelleiro da oposición é fiscalizar o goberno. Unha das principales, funcións dun concelleiro da oposición é a fiscalización do goberno. Espero que sexa con inteligencia política. Nada máis, vamos a proceder a votación. Sí, simplemente por alusións. E que as alusións existen cando eu aludo a unha cuestión personal. Usted estou dicindo tal. Usted acusoume de mentir. Entendo que é o suficientemente personal como para que poda explicar. Non? Mire, falaba usted cando desglosaba e decía que mentía en relación co Plan Concellos. Mire, noticia da Voz de Galicia, vale, para que non sea, porque a mellor minto eu, tamén minto a Voz de Galicia, e mentirán todos os periódicos. Eu, aparte, estaba na Diputación no momento no que se tomaron esas medidas. Mire, 27 de febreiro de 2022. Silleda mejorará 20 kilómetros de viales en el rural con los 1,2 billones del Plan Concellos 22-23. No 23-24, 22-23. Vale? O sea, ese foi o que se acumulou. E despois di que aí, nese momento, no 2022, a semana pasada, adjudicouse de forma definitiva a Taboada de Ramos por 544.777 outro proxecto para acondicionamento de viais no rural correspondentes ao Plan 2021. Vale? É dicir, o plan que se acumulou foi o 2022-2023 e iso correspondía ás dúas anualidades que non se executaron no 2022 porque non se apurou esa tramitación, sino que se executaron no 2023. Simplemente por aclarar, porque ao final, claro, ustedes falan de bulos, falan de mentiras e tal, pero estamos sempre no mismo. Esa é a realidade. E usted di que non pedimos aquí explicacións. Pode preguntarlle aos técnicos, que sí que falamos cos técnicos, que son os que realmente deberían de saber as cuestións técnicas e a información que ven ao pleno. Toda a información que usted teña debería de constar na información que se suministra aos voceiros para poder formar ese análise. Incluso nas memorias non se establece esa información que nos acaba de trasladar a voceira do Bloque Nacionalista Galego e que podría estar perfectamente detallada igual que está nas outras. Moi ben. Vamos a volver a explicar un poquinho o tema do Plan Concellos. O Plan Concellos se aproba cada anualidade e se desarrolla as obras ao ano seguinte. Vale, porque é inviable. Temos 19.500.000 euros, 20, 173, 21, 544, 22, 23, 1.400.000 euros. Non hai ninguna mentira no que estou dicindo eu e se hai moita torticería no que está dicindo vostede. O que está dicindo vostede. Por lo tanto, non, o debate está terminado. O que sí me gustaría que tivera vostede tanta virulencia en defender a este Concello de Silleda perante a Xunta de Galicia para que podamos permitir a actualización das partidas no orzamento do ano 2025, vale, e que intente vostede conseguir aí financiación para os impagos que temos do SAF, a suba de Sogama ao canon da agua. Espero tanta virulencia con eles como con nós. Moitas gracias. Vamos a votar. Votos a favor. Apróbase entonces por unanimidade. Vamos ao seguinte punto do día, o expediente 1165/2024, proposta de gasto e recoñecemento extrajudicial de débeda 2-2024. Vamos de novo a votar a inclusión nos debate por non estar ditaminado. Se procede ao debate. Que se proceda ao debate. Votos a favor? Perdón. Si votamos a favor isto, si, facemos o proceso, vale, veña. Chao.
Estaba aquí concentrada, non me enterei, disculpa. Vale, pois ten a palabra a secretaria. Trátase do último expediente, o 1165-2024, proposta de gasto, recoñecemento extrajudicial da débeda 2-2024. O recoñecemento extrajudicial das facturas proponse o recoñecemento extrajudicial das facturas relacionadas na parte expositiva, aprobando o gasto por importe de 135.128,86 euros, condicionado o mesmo á entrada en vigor do expediente 64-2024. Ben, ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, nos en relación con este recoñecemento extrajudicial de créditos, ao manifestamos no seu momento. Estamos falando de gasto corrente que non se atendeu porque dentro do Concello se decideu atender a outras prioridades, e realmente pois é polo que estamos nesta situación. Tamén decíamos que entendíamos que era fundamental que estuvera aquí o interventor para aclarar determinadas dúbidas, porque ao final, a pesar do que se di no informe de intervención e se di que todas as facturas cumplen co reglamento de facturación, a realidade é que isto non é certo, e vémoslo concretamente en relación cas facturas do punto limpo, que non cumplen con eses requisitos que establece o reglamento de facturación. Por lo tanto, nos o que non vamos a facer, e xa dixemos se manifestamos en relación con estas facturas, é vir a levantar unhos reparo dunhos gastos que se fixeron sin crédito orzamentario, que se fan sin seguir a normativa de contratos e que, ademais, as facturas que se presentan non cumplen co Reglamento Xeneral de Facturación. E, por lo tanto, como decimos, como foi unha decisión do Concello o facer ese tipo de gastos e realmente ou priorizar outros gastos e non atender esas facturas e ahora vense abocados, nos non vamos a prestar o noso consentimiento a convalidar toda esa serie de defectos que hai nesas facturas e deses reparos que hai que levantar, porque ao final serán os que teñan ustedes os que teñan que asumir a responsabilidade da súa mala xestión e do que fixeron mal durante os anos 2022 e 2023. Ben, o Bloque Nacionalista Galego. Sí, este punto ao final é unha repetición do que acabamos de falar. Eu quixera aproveitar para, pois, nun momento no que a política pois está pouco de moda, pois poñer en valor a posibilidade de chegar a acordos mediante o diálogo e a vontade de avanzar. Iso é a política e iso é para o que estamos aquí, ou iso é para o que deberíamos estar. E iso ten gran valor hoxe en día que, pois, iso, a política está tan denostada e estamos vivindo un retroceso en moitas partes do mundo nese sentido. Nos, aquí, con o noso voto a favor, non estamos facendo unha emenda a nosa avaliación da situación económica que xa fixemos, todos os veciños a poden comprobar, mantemos o que dixemos, a avaliación do que sucedeu cos gastos no 23, no 22, sabemos o que sucederon con algunhas adxudicacións respecto a que implicaron subidas de custos, pero tamén é certo, e hai que recalcalo unha vez máis, que se a Xunta asumise os custos das competencias que ten que asumir o Concello, competencias impropias, xa se ten mencionado aquí algunha vez, as galescolas, o SAF, pois se iso sucedese, se a Xunta pagase o que nos ten que pagar, nos des o mesmo que lle dá a Lalín, nos des o mesmo que lle dá a Estrada, pois non teríamos que recurrir a veces a pedir préstamos. E outro galo cantaría. Entón, feita esa análise, que é unha realidade a que nos enfrentamos, que houve ese desfase, estas facturas existen, son prestacións de servicio que se deron,
Ahora hai unha situación nova, que temos un recoñecemento de ingresos por parte extraordinario por parte do Estado, referido ao ano 2022, que nos permite solucionar a salvedade que lle poñíamos fai uns meses, que aprobamos estas facturas, pero en base a que crédito, como se vai pagar? Pois agora hai cartos do Estado para pagar estas facturas e podemos darlle solución a unha problemática real que temos, que hai unhas facturas de servizos que se prestaron pendentes de pago. Nada, simplemente iso son as prioridades nosas, controlar o goberno, por suposto, pero tamén facilitar as situacións, as solucións e darlle solucións aos problemas, que para iso estamos na política. Moitísimas gracias pola súa intervención. De feito, eu antes estaba así un pouco concentrada porque quería facer unha intervención tamén nese senso. Non vou entrar a debatir, creo que este punto está máis que debatido no último pleno que falamos sobre isto, todas as explicacións que dimos ao respecto. O único que quero facer é terminar este pleno celebrando os acordos acadados por unanimidade. Eu creo que todos e todos que estamos aquí sentados somos veciños deste pobo e nos dignifica a todos e a cada un de nós ser capaces de chegar a acordos para darlle maiores e mellores servicios aos veciños e veciñas. Eu, de novo, voltolles a tender a man. Creo que temos que mellorar moito máis a relación que temos, porque podemos xuntos conseguir moitísimas máis cosas que estando enfrentados. Nada máis, se o Partido Popular quere dicir algunha cousa máis, non? Pois procedemos a votación. Votos a favor? Votos abstencións? Votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista e abstencións do Partido Popular. Pois nada máis, moitísimas gracias e vémonos no seguinte pleno.